Douvos a benvida á mesa redonda Retos e oportunidades para a lingua, unha sesión na que imos a coñecer 3 experiencias diferentes, pero que nos pareceron complementarias, porque amosan diversas maneiras de pensar e mesmo de artellar a normalización e a dinamización lingüística. Temos un proxecto de colaboración institucional, outro que bebe máis do tecido comunitario e familiar, e outro terceiro que ven un pouco empurrado dende o activismo xuvenil, pero que activa redes de traballo tamén a nivel internacional e que nos parecía moi interesante. A dinámica un pouquiño vai ser que cada unha das persoas que está aquí vai a presentar o seu proxecto, faremos despois unha pausa para o café de 12 a 12:30 abaixo no Salón Bodega, e despois á volta teremos 45 minutiños de 12:30 a 1:15 máis ou menos para xa facer conversa e coloquio, por iso vos animo a que durante o proceso das súas exposicións, pois se podedes vaiades tomando nota en vez de intervir, pois xa despois poñemos en común todas xuntas, vale? Esta é a dinámica da mesa, pero eu non quería deixar pasar así por enriba o feito de que somos conscientes de que non hai ningunha muller nesta mesa e que nos parece que non é representativo tampouco dos traballos que se están desenvolvendo nin por parte de cada un destes proxectos, nin por parte do que é o traballo de normalización lingüística. De feito, pois, se vemos o público que estamos aquí, as asistentes, pois non hai moito máis que destacar, non? Agradecerlle a eles de todos os xeitos pois, o esforzo de teren vido e que, bueno, que van a ser tamén boas representantes. Entón, paso a presentalos un a un e un pouquiño do proxecto, pero voulles deixar a voz principal a eles, vale? O primeiro é aquí Gabino Vázquez Gramdío, que é técnico no Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega e investigador, colaborador do Instituto da Lingua Galega. A súa investigación doutoral céntrase no papel do sistema educativo nos procesos de reproducción lingüística e participa desde o ano 2021 no desenvolvemento do proxecto Modo Galego Activa, unha experiencia de investigación-acción impulsada pola Real Academia e o Concello de Ames. Este proxecto propón, pois un reto de compromiso lingüístico baseado pois na idea deses 21 días necesarios para consolidar un hábito, non? Implica a alumnado, a profesorado, a familias, e algúns outros servicios comunitarios ou complementarios para a creación pois dese ecosistema favorable no uso do galego dentro e fora da escola. Despois participará Marcos Abalde, que é filólogo, escritor e profesor e ten unha ampla traxectoria literaria e teatral, recoñecida con numerosos premios que acordamos que non vamos ler aquí. Ademais, deste traballo tamén hai que destacar que participou en diferentes iniciativas culturais e asociativas vencelladas á defensa da lingua e da cultura galega na comarca de Ferrolterra. Vai nos presentar Brincarmos, que nace, un proxecto comunitario que nace ao beiro das familias e do tecido asociativo, centrado na creación tamén de espazos de socialización en galego para a infancia. Hai xogo, hai radio, hai música, hai actividades colectivas, hai moita celebración tamén ao redor de Brincarmos e disto nos vai falar. E por último temos a Óscar Vicuña, que é coordinador territorial en Euskal Herria e membro da coordinación de IGA, digo ben, IGA, ben? Despois se desenvolve el, que é un encontro internacional de mocidade falante de linguas minorizadas que se celebra en Gasteiz desde o ano 2011, é dicir, que é un dos proxectos así máis consolidados que temos hoxe aquí. IGA, pois, realmente é un espazo de referencia xa para o activismo lingüístico xuvenil, que reúne participantes de diferentes comunidades lingüísticas, de linguas minorizadas, e comparten experiencias, ferramentas, proxectos ao redor da revitalización das linguas, e hai obradoiros, formación, creación colectiva, traballo en rede, e unha aposta, pois para poder compartir desde esa diversidade lingüística, non? Sen máis, eu xa lles paso a palabra. Ben, eu quería comezar, pois como non pode ser de outra maneira, agradecéndovos pola organización e por contar connosco con este proxecto aquí hoxe, darnos esta oportunidade para explicarvos o modo galego e tamén a Natalia polo marco, agradecerlle, parabenizala polo marco teórico que nos presentou,
que pois seguramente algunhas das ideas que ela presentou pois teñan algún tipo de resonancia con algunhas das cousas que nos, ou algunhas dos conceptos e ideas que nos manexamos aquí, que se cadra non vou puntualizar ou sinalar claramente, pero que seguro que os vades poder ver. Ben, pois eu vou vos falar do proxecto Modo Galego Activa, o que realmente bota a andar no 2021, pero ten un traballo previo que vos comentarei agora, e que, como poño aquí no título, un proxecto de investigación e acción en dinamización lingüística. Sempre que teño que falar do proxecto, pois gústame facer un inciso sobre esta idea da investigación e acción, porque tamén explica un pouco, non é só unha metodoloxía que incorporamos das ciencias da educación, senón que é explica un pouco ou xustifica a idea que está detrás do programa, que nos chegou un momento no que o Seminario de Sociolingüística como organismo de investigación démonos conta, hai moita xente que está facendo investigación, temos diagnóstico por un lado e hai un montonazo de xente que está facendo normalización, pero parece que ás veces, aínda que moitas das persoas que fan normalización son investigadoras elas mesmas, e ao revés, pois como que hai un cisma aí, non? Entre estas dúas cuestións. Hai pouca teoría sobre a propia dinamización, sobre como intervir, e a vez, moitas das iniciativas pois non teñen o mellor os diagnósticos ou das ferramentas necesarias para facer seguimento das propostas que se están levando adiante, avalialas, etc. Non? Entón, nós aquí traballamos coa idea de que isto é a vez un proxecto de dinamización que facemos en colaboración co Concello de Ames, co seu servizo de normalización e cos centros educativos, e a vez unha oportunidade de investigación para aprendermos máis sobre como facer dinamización lingüística. Non? Ben, dito isto, as características principais, ademais desta idea da investigación e acción, é o deseño colaborativo. Nos intentamos, a investigación e acción, hai quen fala de investigación e acción participativa, nos non somos tan ambiciosos, porque, como comentou aquí a compañera Xiana, non? Somos un proxecto que implica diversas institucións, entón reducimos esta participación a unha colaboración. A idea que temos é que cada un dos pasos que damos, cada unha das decisións que vamos tomando, pois darlle voz a todas as persoas, tamén as persoas dos centros educativos. Normalmente temos un equipo de traballo aí en cóbado con cóbado co Concello, co Servizo de Normalización do Concello de Ames, no que se fai o grosso do deseño, pero sempre deixando espazo aos centros educativos pois para que valoren, para que contribúan á programación das actividades, para que as poidan valorar e readaptalas conforme as súas impresións. É un proxecto que está orientado á educación infantil e á primaria. Nas últimas edicións fómolo ampliando a eso, e isto ten unha xustificación teórica que resulta dos datos que nos temos sobre o sistema educativo e o que está a suceder aí, que agora comentarei tamén por riba, e que tamén supón unha serie de particularidades a hora da intervención. A dinamización lingüística nós tamén detectamos que no ámbito educativo se centra sobre todo na educación secundaria, e responde tanto as maiores posibilidades que dá a traballar con alumnado, ou as diferentes posibilidades que dá a traballar con alumnado maior, e a propia existencia de profesorado especialista de galego, etc. Non? Despois é un proxecto no que tratamos de soster un enfoque integral, isto é dicir, aínda que é un proxecto que está no sistema educativo e que o eixo que o vertebra son os centros educativos, non tomamos o espazo da educación formal, o espazo da aula como referencia, senón que a referencia é toda a comunidade educativa. Intentamos involucrar as familias, o que sucede nos corredores, as empresas que dan servizos de conciliación neses mesmos espazos. Ten un marco de acción territorial, é dicir, non nos centramos nunha escolma de colexios, non decimos imos traballar neste colexio ou neste outro, senón que nós traballamos sobre o Concello de Ames, neste caso, agora xa vos contarei, estamos traballando na ampliación, traballamos sobre o Concello de Ames, entonces o noso obxecto de intervención, digamos, sería o Concello de Ames con todas as posibilidades que nos dan dentro do Concello para traballar desta maneira. Isto quere dicir pois, que dende a primeira edición participaron todos os centros educativos contidos nesta etapa, non? Digamos, educación infantil e primaria do Concello, e isto xera unha serie de sinerxías que despois, se me dá tempo, pois comentarei un pouco, que son moi interesantes de cara a este enfoque integral e a idea da activación. E despois, que é un proxecto que está avaliado. Nos, cada iniciativa que levamos adiante, pois intentamos que haxa tamén unha maneira de ver como se funcionou, se non, se pode mellorar, digamos que é un proceso iterativo no que cos resultados dunha edición tomamos decisións nestes espazos de colaboración para as edicións seguintes pois modificar as cuestións que sexan necesarias, poñer a proba novas ideas, etc.
Moi brevemente, contábamos que isto empeza no 2021 a primeira edición, pero realmente ven de un traballo previo, dunha colaboración previa entre o Seminario de Sociolingüística e o Concello de Ames no eido da investigación, que ademais é interesante sinalar aquí este primeiro traballo, a lingua no ceipa agro do muiño, que dá conta de que é un proxecto que xorde, digamos, de base, non? É un proxecto que xorde da propia iniciativa e das propias inquedanzas da xente do ensino. Aquí había un colexio, que era este agro do muiño, no que unha persoa quería realizar, bueno, de feito, levar adiante unha serie de enquisas para facer un mapa do seu centro, un mapa sociolingüístico do seu centro. Con estas enquisas, vindose na dificultade de como procesalas, como convertilas nun traballo, como analizalas, digamos, pois foi petando en portas ata que chegou o Seminario de Sociolingüística para que lle pudésemos botar unha man con esta idea. Gustoulle tanto a idea ao Seminario de Sociolingüística e ao Concello que se dixo, por que non facemos isto, pero en todos os centros educativos do Concello? E dai xurde o mapa sociolingüístico escolar de Ames e outra serie de investigacións. Bueno, aquí hai algunhas ideas sobre por que Ames é un sitio especialmente interesante para nós dentro do punto de vista de investigación, que se resumen nesa pirámide poboacional que é única en Galicia, vale? É a única pirámide poboacional que aínda se asemella un pouco a unha pirámide. As demais son todas bocais. Destes datos, obtemos digamos que podemos decir que Ames é o concello máis radiografiado a día de hoxe, non? Polo miúdo a nivel sociolingüístico, pero todo o que obtivemos ali podemos lo mellor reducir nesta figura. Esta figura que vedes aquí ensinabas, mostra a lingua familiar no ano 2018 en Ames, que era máis ou menos a metade das familias eran galegofalantes. Aí está un pouco por debaixo do 40 porque xa son alumnado escolarizado. E o que vedes o seguinte son a presenza da lingua galega no alumnado o paso polo sistema educativo. E o que vedes é que se produce basicamente un descenso moi amplo nas primeiras etapas, o sea, referindo sobre todo ao proceso de adquisición de lingua, un decantamento na educación primaria e na ESO. Este é o que vos comentaba antes, que xustifica principalmente a necesidade de traballar sobre estas idades. Nos tendemos a pensar ao proceso de muda como un proceso moi ligado á adolescencia, cando chegamos aos institutos, facemos estas integracións que evidentemente supoñen pois, un contexto favorable á muda, pero en realidade, se queremos explicar o que é a sustitución lingüística e a discrepancia entre a lingua nas familias e a lingua do alumnado, é moi importante tamén esta primeira etapa de escolarización. E daqui deitamos un diagnóstico que se fixo de maneira colaborativa cos centros e así, do que se desprenden, digamos, os dous obxectivos xerais. Nós o que vimos foi unha desgaleguización do alumnado galegofalante, é dicir, hai alumnado que ven de familias que falan galego, no seu paso pola escolarización abandonan esta lingua, entón o obxectivo xeral sería facer, non botamos a culpa ao modelo lingüístico necesariamente ou estrictamente, non, senón que o vemos como que é un proceso de socialización que afecta a socialización e ten que ver coa maneira na que co sistema educativo como o primeiro contacto que temos coa vida pública, o tipo de redes que se establecen aí, etc. Non? Entón, a nosa idea é facer dos contextos educativos espazos favorecedores do mantemento lingüístico que fortalezan o uso do galego. Isto traducímolo a través desa idea que saiu antes dos breathing space ou como nós falamos máis ben de espazos seguros, o que tratamos é de fomentar contextos nos que o alumnado galegofalante poida visibilizarse, en primeiro lugar, porque moitas veces hai moito máis alumnado galegofalante do que parece e nin sequera o profesorado sabe que ese alumnado mellor fala galego na casa. Primeiro, dar esas oportunidades e segundo, facelo dunha maneira na que haxa unha comodidade que permita pois un apoderamento, que permita unha situación na que eles se poidan sentir reforzados nese comportamento, non? E por outro lado, que veíamos eran as dificultades para a incorporación normalizada do galego por parte do alumnado castelán-falante e o inmigrante que ten un certo peso no Concello de Ames. Entón, aquí é onde entra en xogo tamén esta idea da activación lingüística. Nós non traballamos tanto sobre as competencias, que é algo que mellor é máis traballo que ten que facer o profesorado nas aulas, senón sobre a idea da activación. Damos por feito que hai unhas competencias básicas, incluso no alumnado que acaba de chegar de Venezuela, cando leva 3 meses ali, ten unhas competencias básicas. O que se trata é de poñelas en xogo e dar oportunidades para que eles pois, poidan experimentar con elas, sentirse cómodos, ver que non pasa nada por converxer coas persoas que falan en galego, etc. Non? Un pouco diversificar o seu comportamento lingüístico. A nivel temporal, organizámolo en edicións que se van sucedendo no tempo. Aquí vedes as primeiras reunións de traballo que tivemos durante a pandemia co profesorado para presentarlle todos estes datos e obter as súas ideas, que nos contasen que lles preocupaba, como podíamos traballar, que ideas tiñan para levar adiante.
E o máis importante é que agora mesmo, pois do 26 en diante, estamos traballando na expansión de AMES a outros concellos, que se vai ir dando pouco a pouco. Aquí vexo algunhas técnicas de normalización que xa estades medio no hallo, será o que no que traballemos nos próximos anos. Dito isto, que é un pouco a información estrutural, non sei como vou de tempo, porque... Ben, vale, sí. Vou vos pasar a falar de cousiñas concretas que fixemos, non? Organizamos o traballo en 4 liñas, unha liña de difusión e sensibilización, unha liña de acción de actividades de dinamización propiamente dita, estas son as actividades que van orientadas a esta activación lingüística nos nenos e nenas directamente, o traballo cos profesionais da educación formal, que sería o profesorado, pero tamén coas monitoras e monitores de tempo libre, que son, bueno, o Concello de Ames ten unha política de educación moi robusta, digamos, e está sobre todo articulada a través destes servizos de comedores, de tardes divertidas, de madrugadores, etc., nos que os nenos pasan moitísimo tempo diariamente e que se dan dentro dos centros educativos boa parte deles. E, por último, o que sería esta parte que é máis competencia do seminario, que é a de avaliación. Na primeira liña de difusión e sensibilización, pois está a parte da creación colaborativa da marca. Aquí está unha compañeira de Aqueladas que nos botou unha man con todo este proceso. A creación colaborativa da marca, a campaña de comunicación, a divulgación do proxecto, das ideas que estábamos a facer, de como estábamos a traballar, as charlas divulgativas en xeral, orientadas a familias, orientadas á veciñanza, a edición de materiais complementarios. Eu trouxenvos aquí despois, podémolos ver despois, materiais así un pouco de cosas que fomos facendo que se lles pode botar un olliño. Edicións de materiais complementarios, pois hai a participación na radio municipal de Ames. Aquí, pois cada institución trata de achegar, ás veces non é só os recursos, que ás veces non son só cartos, que tamén fan falta cartos, pero ás veces son pois as disponibilidades que ten cada institución. Pois o Concello de Ames ten unha radio pública, pois danos un espazo ali todos os anos para traballar nela. A Real Academia, pois as cousas que pode ir facendo tamén as fai desa maneira, vídeos que se editaron, etc. Unha cousa moi interesante que isto dio Isa Vaquero no seu libro sobre normalización lingüística, que é un dos poucos, digamos, tratados que temos sobre dinamización lingüística aquí en Galicia, teóricos, así desenvolvidos, a idea de que os lemas sexan performativos, de que os propios lemas non darlles unha voltiña para que sexan un poquinho máis que un lema. Nos aquí, Modo Galego Activa é unha ferramenta que teñen os profesores e as profesoras hoxe nos colexios para animar aos nenos e as nenas a utilizar o galego fora do programa, non? En calqueras circunstancias xa non tens que dicir, que esta materia en galego, aquí dice, non, Modo Galego activado. Bueno, pois é unha ferramenta que quedou aí, que xorde de aquí. En Ames eu creo que todos os nenos e nenas saben o que é activar o modo galego e teñen ese concepto aí metido dunha maneira lúdica e non coercitiva, digamos, sempre estamos con esta historia de se é coercitivo ou non. Bueno, é unha maneira de motivalos, funcionou moi ben. A liña de traballo 2 son as propias iniciativas de dinamización lingüística. Aquí van desde as actividades máis comuns que, por exemplo, que en xeral aquí en Ames as fornece a través do Servizo de Normalización Lingüística, actividades que podemos ver noutras iniciativas como charlas, concertos, etc. Pois sempre o Concello trata de sincronizar a súa programación coas cousas que estamos a facer no modo galego para que estea todo sumando, non? Todo nun mesmo sentido. O programa de compromiso lingüístico, que é, digamos, o plato central en todas as edicións, no que me deterei un poquinho máis agora, e un evento de peche tipo festivo que foi medrando e transformándose ao longo dos anos ata este ano foi un verdadeiro festival, digamos, non? Do modo galego. O programa de compromiso lingüístico inspírase nesta idea de asumir un compromiso e utilizar o galego o máximo posible durante un tempo determinado, que aquí en Galicia coñecémolo polos 21 días co galego e máis, que o fai na secundaria con algúns colexios. Existe no País Vasco a Euskaraldia, que ten así digamos, unha proposta semellante, os 21 días en Cataluña, etc. O que pasa é que, sobre esta idea básica, intentamos adaptalo a estas peculiaridades do proxecto, como son a etapa educativa, o enfoque integral, traballar no marco de concello, etc. Deseño conxunto conforme ao diagnóstico e todo este despregue de metodoloxías de seguimento e de avaliación. Hoxe por hoxe, o propio programa tamén foi evolucionando na súa forma, etc. Vou vos contar como sería hoxe por hoxe a organización desta actividade. Organizase a través dunha web todos os anos, na que diariamente hai unhas entradas ás que se ten que acceder dende as aulas. A participación é voluntaria e por aulas. Os centros educativos están todos convidados, todos participan.
agora xa, o sea, a participación de aulas creo que temos sobre o 93, 94% das aulas, o sea, son case todas as aulas, e as aulas que non participan, pois adoita ser por problemas de currículo, de programación, de como lles cuadra en ese ano, non? Pero é voluntaria, é dicir, decídese a nivel de aula, o titora falando coa súa rapazada se queren participar ou non. A día de hoxe dura un mes este compromiso, máis unha semana previa de motivación e expectación. Nas aulas empezase a falar de que algo vai pasar, de que ven unha actividade. O primeiro día, que é un luns sempre, faise a presentación do programa e o reparto de materiais e asínase o compromiso lingüístico. Non o trouxen porque non teño, pero claro, sí. A nosa, unha das cousas que vimos o sea, digamos, unha das dinámicas centrais deste compromiso é performar a asinatura dun contrato. Eles teñen un contrato en A3, que despois teñen unhas fotiños aí, no que o poñemos o titor ou titora en calidade de representante da Real Academia Galega, que isto para as nenas e nenos é como en plan unha cousa seria. Entón, el, en calidade de representante da Real Academia Galega, ofrécelle aos nenos unirse ao reto, presentámoslo dunha maneira dun reto, de falar galego o máximo posible durante o tempo que dura o programa. A cambio, el ou ela, comprométese a darlles un premio que bueno, celebre ese reto. Entón, aí dase unha negociación, un espazo de negociación, no que o alumnado dice canto se vai comprometer e cal é o premio que merecen por iso, non? Entón, isto en cada aula dase dunha maneira distinta, o alumnado co tempo vai conseguindo unha experiencia negociadora bastante terrorífica, diría, o sea, unha experiencia negociadora e tal, pero en sí mesmo un elemento moi motivador, digamos, non? Isto despois asínase, en cada aula, pois, xa veredes, o alumnado de infantil, pois, co dedo e tal, non? E pendúrase na parede. Entón, está durante todo este tempo un recordatorio de que ese compromiso existe, de que estamos a facer esta actividade. Isto, digamos, é a cerna, non? É o núcleo de todo este programa, e sobre esta idea, todo o que ven nós sempre lle decimos ao profesorado para que non se agobie co traballo, decimos, o demais é accesorio, non? Son facilidades para que se dea isto. O que queremos é que activen o galego. Presentase o programa, repartese o materiais, asínase o compromiso lingüístico. E de aquí en diante, diariamente visitan o blog, e agora o que hai no blog, antes traballábamos cun modelo de programación de actividades, agora hai un reto diario, un pequeno reto diario. Ese pequeno reto diario está pensado para cumprirse en 24 horas e é de tipo simbólico. Xeralmente non é unha cuestión que requira moito traballo, senón que ademais é escalable. Pois un profesor pode facer un pequeno proxecto alrededor do reto, ou outro profesor pode decidir que simplemente se cumpre ese reto e punto. Estes retos, para dinamizalos, o que temos son un álbum coleccionable, o deste ano, que foi co mapa de Ames, por exemplo, un álbum coleccionable no que eles pois, se cumpren ese reto das 24 horas, ou ao día seguinte dáselle unha pegatina e van a cumplindo. Isto é tamén moi motivador para os nenos e nenas porque é como coleccionar Pokémon, basicamente, non? Entón, despois podemos falar sobre os retos e sobre esas cousas que tal. Estos son, de feito, son Poképarroquias, son as parroquias de Ames representadas como Pokémon. Eso foi a temática deste ano, cada ano vai variando. Despois hai sempre, todos os días, unha pequena actividade de autoevaluación, Esta foi mudando cos anos, e a día de hoxe faise cunha aplicación web, que xa vos comentarei un pouco por riba como funciona, e que nos permite tamén nos seguir como non só cantas aulas están participando e de que maneira, senón tamén ver dentro do propio programa, dentro desta dinámica de compromiso, que momentos hai nos que o alumnado está máis participativo, máis involucrado cada dinámica, ou cando está máis desconectado desta historia. E agora temos pois, unha última semana, que é a cuarta semana do mes, que é de repesca, digamos, para o alumnado que non fixo os retos, ter outra oportunidade de completalos, preparar o baile que se fai no evento final, un pouco de peche, digamos. Ben, agora, o que vos trouxen foron fotos, non sei, se vou ben de tempo paso as tal, non sei, perdón, sí. Vou nas pasar así moi por riba, son as edicións un pouco para que se vexan as principais diferencias. Aquí tedes un contrato dunha aula do primeiro ano. Estamos falando de son 11 centros educativos nas últimas edicións, entón son uns 3.000 nenos e nenas todos os anos. É unha cousa... Isto é un exemplo moi particular, o que quero dicir, aí temos aí... por exemplo, aquí comprometeronse a ir ao parque da tirolina e xogar máis nos recunchos, tal, faltar a clases, ou esos son o que máis lle gusta, ou tamén ás veces gominolas, ou como poden ser ver unha película e comer palomitas, ese tipo de cousas. Aquí está gracioso ver a Blas, o alcalde de Ames, e toda a corporación asinando o contrato para que se vexa que isto é unha cousa que, o que falábamos, é integral e territorial, non? Estamos todos no allo.
Estas bandeiras que saen aí, estas pulseiras con bandeiras, pois é unha iniciativa que xorde dun dos centros, o sea, é un proxecto flexible no que as aulas non só lles decimos que se pode modular todo, senón que os animamos a que pensen cousas cos que poidan contribuir, recursos que poidan poñer en marcha, e algunhas desas cousas despois pasan a formar parte da programación oficial. Por exemplo, esta cuestión das pulseiras xurdiu nun dos colexios, andaban todo o alumnado activado con esta pulseira, pois pareceunos moi boa idea para poñela en proba na seguinte edición. E aquí unha serie de actividades que non me vou deter. O primeiro ano a diferencia principal era que non había esta dinámica de retos, senón que había unha proposta pedagóxica, digamos, de 3 pequenos proxectos a escoller e cada aula podía desenvolver os seus. Os proxectos gustaron moito, pero claro, é unha carga de traballo grande por sobre da propia programación que ten que desenvolver o profesorado. Entón, ás veces, aínda que lles poida encantar, esta edición era non quitedes nada do blog, porque todo lles gustou, non? En plan, non quitedes nada do blog, pero claro, pódese facer o que se pode facer. Entón, nós o que optamos sempre é polo minimalismo, non? Temos ese núcleo claro que sabemos que é a activación a través do compromiso, e despois o minimalismo, dar cousas para quen queira facer que teña de onde tirar, pero que saiban que non é o importante, non? Senón tampouco consigues que o 90% das aulas que é o que nos queremos. O que queremos é cantas máis mellor, por esta idea de que se xeren as sinerxías. Vou me deter aquí un momento, entón vou vos contar un poquinho destas sinerxías. A idea de que, por exemplo, un alumno que estea nunha aula, chegue nun colexio, chegue a casa e o seu irmán que está no instituto estean facendo o mesmo, non? Ou que vayan ao parque ou vayan a fútbol e todos os nenos estean a facer o mesmo porque o Concello basicamente é o marco territorial máis relevante para o que é a socialización infantil. Eles móvense no seu Concello, non? Nas actividades do seu Concello, etc. Ou cousas divertidas, pois co tema dos retos, aquí vades ver un dos retos foi pintar as unllas de azul un día. Esta é unha anécdota que nos gusta moito a Rosa e a min. Era pintar as unllas de azul para demostrar o compromiso co galego, completamente simbólico, simplemente para manter aí un pouco esta inercia. Ben, pois as familias desesperadas porque en todo Ames se esgotou a cor azul de pintaunllas, claro. Sí. No, sempre é así. Témolo preparado. Entón, un pouco a conexión coas familias, as entradas que cada día vai un vídeo dunha persoa referente para os nenos, que é esa persoa que lles dica ler o reto do día seguinte. Cada semana hai un reto máis simbólico, que é moi simple, e outros son un pouco máis complexos. O reto teñen 24 horas e faise nas casas habitualmente. Entón, é a maneira de enganchar tamén as familias que visiten esta página do compromiso e que vexan e hai o que teñen que facer. E ao mesmo tempo, algo que consideramos moi importante, cada unha desas entradas leva recursos tamén, desde xogos, recursos, ou intentamos darle difusión a outros proxectos ou a outros materiais que poden ser útiles para as crianzas, que están pensados, que se utilicen coas crianzas, pero que os vexan o persoal docente e as familias tamén. Entón, de paso que van á página, poden ler iso completo, a maneira tamén de enganchalos e de que participe toda a comunidade, non só os nenos, por seu... Sí. No, tal cual, sí, xusto, era o que me faltaba. Sí, claro, é super importante. Isto ademais xorde nesta primeira edición. Bueno, despois eso falámoslo despois noutro momento, que senón en lío. Aquí temos, por exemplo, o contrato a partir da terceira edición, non? Que é modulado. Aquí xa modulamos o compromiso. Vamos a empregar só na clase, vamos a empregar na clase na casa, vamos a empregar na clase tamén as fins de semana durante todo o mes. Entón aí, sempre reforzando este reto, algúns dos retos que se fixeron, e a baila, que tamén foi unha iniciativa que xurdiu nun colexio e que despois o levamos a programación conxunta. Isto consiste en, pois temos unhas cantareiras de Ames que se chaman as Maianas, que nos fixeron un himno e gravaron uns vídeos cuns puntos de muiñeira sinxelos que se poden preparar cada un de maneira independente. Pois en cada cole, para rematar, preparan os puntos e despois faise así unha baila colectiva. E isto que vedes aquí que está facendo este rapaz, isto é o activador do modo galego, que é unha aplicación na que diariamente se pide ao alumnado que reflexione sobre o seu nivel de compromiso, faise de maneira pública, en fila, e despois o introduza cun formato de switch, digamos, de interruptor, como se fose no que activa literalmente, performa esa activación do modo galego conforme o grado de activación. Isto na primeira edición fíxose a través dunhas folliñas de papel, que son estas folliñas,
nas que cada neno ou nena, pois eso, ao final do día, facían acto de constricción e pintaban o seu tal. Isto realmente pois é para que eles teñan ese espazo, esa oportunidade. Por exemplo, no 21 días co galego fan grabacións reflexivas nas que se traballa máis, que funcionan mellor cos adolescentes que con estes nenos, non? É interesante para eles, ademais, velo dende fora e ver pois como evolucionou, etc. Pero nós, ademais, podémolos recoller, cuantificar e ver tendencias, non? Isto realmente é autoadministrado, non é verídico, digamos, non sabemos canto se se podese establecer canto é moito ou pouco activar, non? O que temos é, digamos, a dinámica interna de como funciona un programa deste tipo. A día de hoxe facémolo así, entón témolo en directo. Entonces podemos ver a participación en directo das aulas, podemos ver aulas que están a ter problemas, cousas dese estilo. Isto, ademais, leva asociado un reto, digamos, un misterio semanal. Hai un misterio semanal que só poden resolver, o sea, en forma de pregunta cun vídeo, non? Só poden resolver se o nivel de activación conxunto da aula é elevado. Eles, segundo se activan, aparece un teléfono móvil ao final cunha batería. E esa batería carga, sube a carga. Se activaron moito, sube ata o 100%, se activaron pouco, menos. E segundo sube a carga, máis tempo permanece prendido o teléfono, non? Empeza o vídeo que resolve o misterio, e apágase a metade case sempre porque non dan activado. Entonces é como tamén unha, digamos, outra dinámica interna que se xera na que uns se animan aos outros a que falen máis porque queren descubrir este misterio, etc. Nada, na terceira edición, na cuarta edición, que foi esta última deste ano, o que podemos por fin, como principal diferencia, foi facer o Festival do Modo Galego, que é unha idea que está dende a primeira edición, pero era moi difícil de coordinar pola cantidade de nenos e nenas que son, sacalos fora dos colexios, xuntalos todos nun sitio, pero parecíanos que era moi interesante para reforzar esta idea de convivencia, non, de territorio, etc. Como os primeiros anos foi, digamos, en sustitución este baile que se facía en cada colexio, este ano tamén se fixo baile, pero sí que podemos ter esta oportunidade. E nada máis, eu creo que vou pasar super por riba, porque xa me pasei do tempo. Traballamos sí, entonces xa está, esta parte nunca conto, así que o traballo que fixemos coas persoas adultas, co monitorado, etc. Temos aquí propostas metodolóxicas e tal para traballar con estas persoas, como fixemos para involucralas, para que nos axudasen tamén na parte de investigación, etc. E despois as cuestións de investigación que xa volas imaginades, non, enquisas, números e tal. O número máis importante este daqui da primeira edición, no que se lle pregunta ao alumnado se o pasou ben participando, e o que temos é un 90% do alumnado que o pasou ben ou moi ben, non? Que é o máis, para nós é o máis satisfactorio, e nada máis. Moitas grazas. Aí está. Eu chamome Marcos, estou un pouco aquí coaccionado polas miñas compañeiras de Brincarmos, que basicamente son 10 mamás, que teñen uns horarios laborais bastante complicados, e entón mandádome aquí de representante do colectivo. Claro, este é un proxecto, un microproxecto da comarca de Ferrol, non afecta a 2.500 crianzas, sino que afecta a 20 crianzas. Ben, eu penso que é super importante, a verdad, super importante prestar máis atención, valorizar, que celebrar, que xa crianzas galegofalantes nun contexto tan sumamente hostil, e escoitalas. Empeceme moi interesante o que fixo o traballo que está aí, a investigación que está a facer aí Natalia Cea, precisamente escoitando como é a vivencia destes nenos e destas nenas, non? Eu, claro, moitos destes nenos e nenas coñezo desde hai anos, non? E quería partillar para comezar un pouco a experiencia para verdes, non? Pois xa sabedes, non? É moi probable que sexades máis, saibades como a experiencia escolar dunha crianza galegofalante en calquer concello, pois o concello de Ferrol, que teña 70.000 habitantes, pode ser o concello de Cesuedas. Entón, quería escoitar que, non sei a ver se vai isto, a experiencia... Bueno, son 3 minutos, un pouco
Como xa que non poden vir estas compañeiras que teñen que traballar, pois un pouco partillar pois como é a experiencia con destas a traxectoria lingüística destas crianzas, sí. Nada, a crianza é unha adolescente que ten 14 anos e nestes momentos está a utilizar o galego só na casa. Raras veces o usa, mesmo con outras persoas que falan galego, fora da casa non, como que non ten así como, o de trocar de lingua de forma moi dinámica. Entón, nada, ela, claro, falaba galego, chegou á escola pública e continuou. Por isto que digo que, o sea, xa de pequena xa se vía que non era demasiado dinámica, porque ela ali falaba galego todo o tempo igualmente, toda a etapa de infantil. E sí que despois, como no último ano de educación infantil, comezou a falar en castellano, pero en casa tamén. Entón, claro, isto foi así como bastante chocante para nós, e explicou que ela que decidira, porque xa practicaba moitísimo, xa practicara moito galego e iso xa o tiña controlado, entón agora estaba a practicar castellano e que despois, máis adiante, xa decidiría que lingua ia falar, non? Entón, claro, a ver, aí xa nos pareceu máis preocupante e houbo que buscar así algunha forma de intervir, non? Que non fora nada violenta, que non se violentara, vamos, que era que non collera tampouco ningún tipo de aversión á lingua, pero, pero sí que, en realidade, sí que a tiña. É dicir, todo ese tempo en que ela non trocaba de lingua porque non lle nacía, non? Aínda que lle falara en castellano practicamente todas as crianzas, me parece que había outra máis que falaba galego, nada máis, 2, si eran 3 en total de 25. E as outras sí que trocaban e falaban castellano cos demais. Entón, como que todos eses anos, pois a nosa filla debeu de ir gañando, bueno, de ir acumulando comentarios. De feito, sí que, pois, o día do aniversario facían entre todas como unha cartulina tremenda, non? E cada un facíalle, cada compañeira, pois, facía un deseño e escribía algo, tal, ou a profe axudaba, bon, dependía un pouco tamén do que fosen capaces de facer cada unha, pero viñan comentarios de tipo: "Es moi guapa e habla gallego". Entón, claro, aí daba para ver que sí, claro, que debía estar continuamente escoitando iso, non? Ao final, as crianzas, pois son espontáneas e, claro, din o que pensan e era verdade, pois, que prácticamente era a única que estaba falando galego. Sí, e se ve que ese feito de non ser así tan dinámica nesa primeira fase da etapa escolar, vamos, pois, eh, como que lle pasou unha certa factura de despois non ser capaz nunca fora de casa, de falar en galego. Até, xa agora que é crecidiña, que sí, que agora como que conseguiu aplicar a razón e é defensora da lingua, aínda que lle custe moito usala, sí que non pode escoitar, pois, unha ofensa ou vamos, que sí estaría disposta a defender a lingua, vamos. Sí, bueno, pois esta é unha historia para min foi moi reveladora, non? Xa sabía máis ou menos que lle acontecera a esta rapaza de 14 anos que na súa experiencia escolar no concello de Narón, sí, a única nena galegofalante da escola de Piñeiros en Narón, realmente a única. É moi curioso esta compañeira que tenta razoalo dicindo que a falta de que pouco dinámica. A miña filla de 3, 4 anos non é capaz de falar castelán. Non, é que esa nena de 3 e 4 anos ten dereito a falar en galego. Non hai ningún motivo porque teña que mudar de lingua. Debería ser supervalorado nesa escola. É unha oportunidade de aprendizaxe enorme para o resto das crianzas que haxa nenos galegofalantes. 2 xa rapidamente se converteron en clandestinos, esta nena atos 5 anos non. É moi curioso como se dá de conta na casa con esta experiencia do seu aniversario, sí? Es moi guapa, pero
habla gallego. Isto digo agora un pouco en plan cómico. A mí repetiumo ainda outro día, sorprendeume moito esta anécdota, non coñecía, pero puñeselle os pelos de punta. Porque era unha lesión constante que sofreu esta nena. E estamos no ano 2026 e supostamente a lingua galega é unha lingua oficial. No papel. Na práctica, en absoluto é unha lingua oficial. Na práctica, en absoluto. E isto foi especialmente lesivo para esta nena, ¿sí? Que vai mudar de escola, vai a unha escola de primaria en Ferrol, no San Xoán de Filgueira, e vai estar un mes sin falar. Un mes sin falar, en primeiro de primaria. Ata que en primeiro de primaria, despois dese mes de mutismo, que é moi típico da población inmigrante, traumatizada, vai comezar a falar en castelán. E leva o castelán para casa. Sendo a súa nai unha persoa con unha conciencia lingüística moi forte, moi xenerosa, dun activismo moi grande, na comarca de Ferrol, e seu pai portugués. Se que midade, que cousas. A nena falando castelán na casa. E até que, sí, até que vai entrar en razón a esta compañeira. Até que vai pasar con esta nena? Pois que vai entrar en contacto con outras crianzas galegofalantes de brincarmos. E esa oportunidade do contacto con outras crianzas galegofalantes vai facer que do castelán mude para o galego. Sí? Sexa máis flexible nese sentido, vai reparar de algún xeito esa ferida. Grazas ás pequenas, porque en Brincamos, pois, basicamente son 10 nais, sí? Que teñen crianzas de diferentes idades, e máis que entre elas hai un grupo moi cohesionado, que dicía, que sí que falan galego, sí, todo o tempo. Ben, un pouco, hai tamén moito confusionismo, sí, desde onde partimos, os inimigos da lingua que actualmente están instalados en San Caetano, Valentín García, é un voceiro destes inimigos da lingua, está dedicándose a vendernos a moto todo o tempo, e a moto, cal é a moto que teñen que vender? Sí, pois un paradigma fracasado neoliberal, un paradigma neoliberal lingüístico, sí? O que nos venden é as competencias lingüísticas. E a lingua, simplesmente, é un instrumento de comunicación. Este é propio desta concepción neoliberal. Hai tamén, claro, hai unha evidencia científica porque esta situación de minorización lingüística que sofre na Galicia non é unha cousa exclusiva de Galicia, sino do planeta Terra, sí? Fishman e a UNESCO, pois, levan desenvolvido moitísimas investigacións sobre este aspecto, sí? Cada un dos pasos, das etapas de perda da lingua e de recuperación. Isto está realmente moi estudado. Non está traducido ao galego os libros de Fishman, pero, bueno, debían traducirse. Tampouco castelán. O que é importante para a rehabilitación lingüística? Pois mudarmos a perspectiva do que di a evidencia científica, que a lingua, o que se basea é en termos unha comunidade lingüística, o que é, sobre todo, a lingua é vínculo social, é un vínculo social. O asunto é, a nosa comunidade lingüística, cantos forman parte desa comunidade lingüística? Os que nos queden vender a moto, cantos somos nós, os galegofalantes? 2.700.000 galegos. Segundo estes paisanos, as estatísticas din que saben falar galego 2,2 millóns de persoas. O 84% da poboación é galegofalante. Pois non, iso evidentemente é mentira. Como vai ser o 84% da poboación galegofalante se nunca fala galego? Será espiritualmente galegofalante. Na práctica, non. Eu que son materialista, non? Entón, quen son realmente os galegofalantes? Estes son os datos do IGE do 2023, que efectivamente os que realmente falan galego moito ou bastante, pois temos a comunidade lingüística galegofalante, cantos somos? 1.200 millóns de persoas, o 46% da poboación. Por primeira vez é a lingua minoritaria de Galiza. Esa sería a nosa comunidade lingüística. E é moi importante clarificar quen somos nós. Penso, do meu punto de vista da nomeación lingüística.
Porque hai 1 millón de falantes que espiritualmente igual saben falar galego, pero non o practican nunca. E ainda hai centos de miles de persoas que se negan. Entón, eu penso que perdendo moitos esforzos centrándonos nese 1 millón de persoas que non van falar galego nunca. Despois, tamén destes vendemotos que están na Xunta, pois suliña moito esta metáfora patriarcal da lingua materna. Non só na Xunta, tamén na universidade, todo isto un despiporre total. Realmente a universidade está completamente de costas a normalización lingüística, realmente. Pois é tan importante o traballo aí de Natalia Ceo, de Carnota, tal, non? Que é isto da lingua materna? Pois, supostamente, hai unha visión das crianzas como a importancia da lingua materna como da transmisión vertical, de arriba a baixo, as crianzas como receptáculos pasivos, sí? Iso está ben, ten moita importancia a lingua materna, sí? Só que as familias non sempre están constituídas por nais, nin é realmente o máis importante para a normalización lingüística. Independentemente da lingua materna de millóns de persoas na Galiza, falan castelán. Porque o que hai, sobre todo na Galiza, son neohablantes de castelán, independentemente da súa lingua materna. Para a normalización lingüística, eu non teño ninguna dúbida que o máis importante, o central, o que fai que todos nos esteamos aquí a falar galego é que atopamos pares e a lingua fraterna, sí? E a importancia que teñen as crianzas, a axencia das crianzas. As crianzas non son pasivas, son persoas igual que a nós, só que máis baixas. E cun carácter e unha influencia do punto de vista psíquico e afectivo moi diferentes ao mundo adulto. E cun poder de transformación moi forte. Precisamente, independente da lingua materna destas crianzas que entran na escola de Ames o 40%, o que vai ser fundamental é a lingua dos seus padres, desa socialización entre os iguais. Entón, este paradigma fracasado neoliberal o que nos leva é a disolución da comunidade lingüística. Sí? Disolución é unha metáfora tamén que tenta naturalizar un proceso que é realmente un proceso que está planificado desde hai décadas de aniquilación da nosa comunidade lingüística. Hai persoas que son responsables, non? De que hoxe o galego sexa unha lingua minoritaria en Galiza. A mí sorprendeu-me moito, verdad? Que cando se iron a enquisa o inquérito de 2023 do IGE non dimitise ninguén. Que Valentín García, Anxo Lorenzo, esas persoas que asinaron o decreto, non dimitiu ninguén. Non dimitiu ninguén. Por qué? Ninguén pediu perdón. Non va a modificar nada. Por qué? Porque é o seu objetivo. A nosa aniquilación lingüística. Fronte a iso, fronte á disolución da comunidade lingüística, hai un objetivo que isto é moi común en Euskal Herria e que aquí está tamén bastante desaparecido, isto que se chama compactar e activar a comunidade lingüística. Compactala. Apezou a palabra activar, que isto tamén é superimportante. Pero como imos activar cando hai unha nena galego falante de 25? É un desafío. Mas se compactamos esa comunidade lingüística mínima de Nadón, cantos son? Cantas crianzas galego-falantes hai en Nadón? 3, 5, 20? Ese hai que ser materialista, porlle nomes e apelidos a esas crianzas. Si queremos que a lingua galega, si consideramos que é unha lingua oficial, si consideramos que é unha lingua para o Día das Letras, pois facamos un concerto o Día das Letras. O meu objetivo, a miña perspectiva é que é un idioma oficial, que os galegos somos persoas e a lingua de Rosalé de Castro é unha lingua que debe emplegarse en todos os ámbitos, tamén na escola infantil, que non haxe ninguna nena, ningún neno que deba sentir vergoña ni medo. Pero o objetivo é moi humilde, Cantos é a comunidade lingüística en Narón, en Ferrol, en Neda, en Fene, que é o noso ámbito de actuación, da Artabria, de brincar? Somos moi poucos. Mas unha cousa é sermos poucos e outra que non teñamos dereito.
porque esta nena ten dereito. Ten dereito. Porque se hoxe Rosalía de Castro tivese 5 anos, sairía falando en castelán. E estamos no ano 2026. É gravísimo. É gravísimo. Ninguén pide perdón, non vai ser nas capas dos xornais, pero é gravísimo. Por lo menos desde o punto de vista da UNESCO e dos dereitos lingüísticos. Se todo é un cachondeo, pois é todo un cachondeo. Para mí non é. Para mí parece gravísimo que haxa nenos galegofalantes agredidos, porque esta cuestión que é un espazo de violencia. De violencia. Violencia psicolóxica, simbólica, contra estes nenos e nenas. Ben, este é un desafío que temos por diante, sí. A verdad que vos recomendo nos vosos proxectos tentar buscar este obxectivo, compactar e activar a comunidade lingüística. A min 2.500 nenos e nenas pareceme moitísimos, oxalá xa 25. Isto non só nos pasa a nos, na comarca de Ferrol, sí, senón en Cataluña tamén aparece esta nova asociación, Xarxa de Familias por el Catalá, Rede de Familias por el Catalá, xafa.cat. Os recomendo vos moito, botalle un ollo aí ás propostas deste colectivo, porque, inda que en Cataluña haxa inmersión lingüística, o que está a denunciar o Movemento de Normalización alá é que non chega. Que non chega. Se o profesorado non cumple moito, mas se hai un neno, unha nena en Barcelona, nas escolas públicas, non chega. E que, non só en Cataluña, tamén en Euskal Herria, Arnas de Tzagun, sí? Que isto, non sei nada de vasco, no Google Translate, respiramos. Estes espazos, respiremos, ok, sí. Pois o mesmo, o modelo nenos e nenas do modelo D, sí, do modelo de inmersión lingüística en Álava, pois non chega. E que é o que piden? Os membros da iniciativa Arnas de Tzagun somos máis e pais euskalduns que vivimos en municipios erdadunizados, que falan castelán, e queremos que os nosos fillos e fillas podan vivir en euskera, algo que non é tan doado, nin sequer nas aulas de modelo D, é que en moitos centros escolares a euskaldunización dos nenos e nenas que levan a euskera desde a casa, lonxe de se completar, vese obstaculizada polo predominio do castelán francés. Que é o que están a pedir? Que unan, que se xunten, que non se sintan sós os nenos e nenas que falan euskera, sí? Os nenos euskalduns. Só é esa a posibilidade de que sexa lingua realmente oficial. Xuntar os nenos galegofalantes, xuntar os nenos e nenas euskalduns, xuntar os nenos e nenas catalanfalantes. Se non se xuntan, se hai singularidade lingüística, se hai unha de 25, non é a lingua oficial o galego. É así de clara. Podemos chamarlle, decir calquera barrabasada, poñer todas as excusas que queirades. Incluído, hai que mudar a Lei de Noción Lingüística. Sí, isto últimamente, Xosé Enrique Costas, que é un profesor da Universidade de Vigo, supoño que coñecedes, nos seus artigos está sinalando todo o tempo isto, porque mudou moito o contexto sociolingüístico en que estamos. Cal é a nosa comunidade lingüística? Todos? Pois non, non somos todos. Somos algúns. E algúns que teñen vontade de continuar a falar. E será ese núcleo o corazón da comunidade lingüística, que poderá ampliarse, pero se disolvemos o corazón da comunidade lingüística, non hai posibilidade de ampliación. Festas minervais, concertos, pois é a Consellería de Cultura. Non é innovación lingüística, por lo menos desde o meu punto de vista. Quer dicir, que isto non é unha preocupación só en Ferrol de brincarmos ou de Artabria, senón que tamén en Cataluña e en Euskadi pois teñen isto. Entón, que facemos nós? Pois este é unha especie de comisión que temos dentro de Artabria. Artabria é unha asociación que leva 26 anos en Ferrol, é unha especie de Consellería de Cultura. Como o Concello de Ferrol ten 70.000 habitantes e fai absolutamente nada pola cultura galega, pois a xente en Ferrol, que 10 persoas, que fan moitas cousas, é impresionante, gratis, todo gratis. E, depois, claro, hai unha base social, sobre unhas 100 persoas, máis ou menos, varía moito. Entón,
persoas que pertencemos a esta asociación, pois temos crianzas, nenos e nenas, e consideramos que isto é realmente importante, xuntalos, porque para min, personalmente, eu como pai, pareceme super violento que os meus fillos falasen en castelán na casa. Eu podo comprendelo fora da casa, porque o mundo é moi hostil, moi violento, pero comigo pareceme tremendo. Entón, cal é o diagnóstico? Pois claro, nun contexto urbano, sí, pero é que urbano é todo, Urbano é Ferrol, é Narón, é Neda, é Fene, é Mugardos. E o problema é a singularidade lingüística, sí? En Ferrol hai crianzas galegofalantes. A pesar de toda a propaganda, todo o que nos macha, hainos hoxe. Iso é un milagre total. E hai que celebrar iso. E xuntalos, que xoguen, que o brinquen, sí. É basicamente iso. Entón, o que muda moito o paradigma, sí, toda a propaganda que nos meten desde a universidade e tal, o tema da lingua materna, pero é moi curioso tamén, porque moitas das nosas familias, as familias que pertencen a Brincamos a Tabria, pois son familias mixtas. Pois un membro é de Chile, outro pai é de Italia, outro de Dinamarca, outro de Euskal Herria. Pois non nos interesa. Que falen euskara na casa, porque falen o que queiran. Pero a brincar, o danés, porque hai unha nena que fala danés, é galego. Como é posible iso? Pois con estes nenos, pois falan en galego. Unha nai de Ferrol. Mas a lingua da casa, pois, é o galego. A lingua fraterna. Sí, eu penso que isto é super importante realmente, porque muda moito a perspectiva. Despois, a que nos dedicamos? Pois, temos actividades que son, bueno, semanais, non? Realmente, que sería isto de músicas miúdas no local da Tabria, ali en Esteiro, pois unha especie de traballar artes escénicas. O tema da xencia, da creatividade das crianzas. Pois hai un grupiño constante, pois, de 10 crianzas realmente pequenas, non? De 8, 9, 10 anos, ainda fixo o máis bello, non? E despois, o día, como se día, o día grande do colectivo, sí? de Brincamos, pois sería este día de celebración e tamén de divulgación, porque isto é un milagre, como é posible? Porque os galegofalantes non é un trazo étnico, non se nos ve, pero que os hai. É que no centro de Ferrol hai nenos galegofalantes, e teñen dereitos, e parece que non teñen dereitos, e que non existen, pois resulta que existen. En a escola de Cruceiro de Canido, pois hai nenos galegofalantes. En Ponzos, en Ultramar, hai nenos galegofalantes. E parece que non existen. E existen. Retomamos nesta tradición da noción lingüística, porque este é un horizonte fundamental, non? Que non haxa ninguén que sinta vergoña ni medo para falar galego. Pero isto ven de moi atrás, sí? E atopamos esta efeméride, que eu penso que é moi bonita, en Betanzos no ano 7, pois foi este primeiro discurso en galego, a nivel a nivel nacional, de Rodrigo Sanz, de Solidaridade Galega. Foi en Betanzos, pero esa solidaridade galega que se vai estender por todo o arco ártabro vai se estender a dignidade e a necesidade da organización dos campesiños co uso da lingua. E entón temos como se chama? A Rodrigo Sanz e Lourdes Freire a dar mítins en galego por todo o arco ártabro, desde Ferrol a Carballo, vale? Sempre en galego, reivindicando o tema da necesidade de unirse dos campesiños. Entón, isto pasou en Ferrol ali en Serantes, o 4 de outubro, entón, a partir desa data, pois, imos facer celebración, porque eu penso que é unha celebración. Somos poucos, pero que alegría que ainda esteamos aquí. E se nos xuntamos, pois un día somos 5, pero igual o próximo día somos 10 ou 15 ou 20. Entón, sempre temos aí como unha madriña que nos dá un pregón de ánimo, sí? Ángela Loureiro, Sabela Díaz ou Paula Carballeda, que son persoas da comarca de Ferrol, moi vinculados co tema da infancia, da expansión da lingua. Pois temos aí concertos, contacontos, magos, xantamos, sí? Reforzamos a nosa pequena comunidade lingüística.
Despois, nada, temos esta actividade que é periódica todas as sextas feiras, do de artes miúdas. Despois tamén, de cando en vez, pois pode haber contacontos ou calquera actividade máis. Outra que tivo bastante tempo acollida é o tema este da radio. En Ferrol hai unha radio libre que é Radio Filispín, había dúas máis que están máis ou menos implicadas con iso e podemos facer un programa que o leven as crianzas, vale? Entón chamase, eu estaba o día que nun obradoiro para ver como lle chamamos o noso programa e as propias crianzas, depois de facer unha listaxe con nomes todos disparatados, chegaron a esa conclusión: universo noso. Porque o universo da infancia non é o do mundo dos adultos. Bueno, funciona máis ou menos ben, sí. De feito, vai ser a próxima sexta feira que hai unha especie de festival de podcast da Galiza, dédonos o premio. O ano pasado, este ano vai ser celebrado outra vez ali en Fene. Nada, depois tamén facemos algunhas saídas para coñecer a historia, o patrimonio. Ahora vamos ir aí a Vilar Maior, a ver os petróglifos. Tamén, claro, aquí a Cantabria é unha concellería de cultura total. Entón, hai que organizar o Samén, cando hai que organizar o apalpador, vamos coa roda do apalpador. Sempre hai movidas que facer, non? Sempre hai festas, non é unha comisión de festas, é o que facemos nos. Se hai manifestacións, vamos a facer obradoiro de faixas para a manifestación tamén, vale? E, bueno, como temos unha compañeira que euskalduna, fixo euskaldanza, que aprendeu na escola, e aprende de euskaldanza tamén. Todos son festas. Nada, un pouco... Agora realmente estamos un pouco estancados. É bastante difícil incorporar novas crianzas galegofalantes. Ainda que a prensa danos bastante boa acollida, tamén porque mandamos notas de prensa, claro. E nada, do punto de vista da autoestima lingüística tamén é super importante, porque estas crianzas neste espazo falan en galego, pero na escola non. Na escola non. Inda que sexa unha escola rural en Pazos, en Ferrol, nada de galego. Inda que haxa crianzas de brincarmos varias nesa mesma escola, non están unidas na mesma clase. E aí, se se atopan nos recreos, sí que poden falar galego entre elas. E eu vexo que isto sí que se podería, habería que solidificar, cohesionar, aumentar ese número, non se sentan tan soas as crianzas galegofalantes. E se hai crianzas galegofalantes, que se valorice moito, porque hai unha crianza galegofalante na Escola dos Casais, unha en Maniños, en Fene, unha en segundo de primaria, e hai outra galegofalante todo o tempo na Escola de Xunqueiras, en cuarto de primaria. E está como resistindo esta nena, unha cousa así, milagrosa total, pero está moi soa, séntese soa, insolada, é a singularidade, iso é un risco para o mantemento lingüístico, non? Mais reforza moito a súa autoestima. Non son os meus pais que son honrados, senón que ou que as miñas amigas, falo galego, paso moi ben, ni máis ni menos. E somos galegos, porque isto tamén é super importante, porque nós, os que falamos galego, somos galegos. E a moita honra, é bon ser galego. Non unha vergoña. Bueno, no día de Ferrol, como temos unha amiga, deunos a páxina 2 e 3. Un círculo para falar galego na infancia. Pois estupendo. Unha foto de 10 nenos, que somos xente moi humilde. Vale? E nada, tamén fixemos esta camisola tan bonita porque o que nos interesa son activar os corazóns galegofalantes, dos de afecto. E nada, o asunto que o que estamos a facer ca nosa existencia é reivindicar sempre isto, que temos dereito, que o galego é un idioma oficial e que temos dereito a acceder en galego. Non é nada, obrigado. Bos días, moitas grazas pola invitación. Sinto moito non podo falar galego. Cóstame moito a mí tamén falar en castelán aquí. Pero bueno, esgotei o meu galego, así que...
También siento mucho haber roto un poco la armonía, la etiqueta de veo gente aquí muy... Bueno, como somos una organización juvenil, yo creo que vestir así un poco más tal se nos puede perdonar, pienso yo. Además somos vascos. Bueno, que siga. Un grupo de amigos, más o menos. Pero más concretamente es un encuentro técnicamente, o bueno, según el nombre, un encuentro de jóvenes hablantes de lenguas minorizadas del mundo. Pero, como decías, Jana, al principio, pues bueno, en realidad eso merece ciertos matices. Porque si bien decimos que somos jóvenes hablantes, más bien somos jóvenes militantes, jóvenes activistas y en cierta medida también jóvenes académicos, ¿no? Luego matizaré, diré un poco de, bueno, en función de qué elegimos, ¿no? Los participantes que vienen, porque no es fácil tampoco elegir los participantes, pero bueno, somos muchas las comunidades lingüísticas que hemos participado alguna vez en IGA y como comprenderéis los perfiles también son muy diversos, con lo cual, bueno, en realidad IGA es una cosa bastante compleja, o al menos la comunidad de IGA. Bueno, mencionar bueno, que para nosotros fue una honra en 2024 recibir el premio LinguaPax. Lo que debería ser, bueno, sentirnos como muy agradecidos ¿no? por el reconocimiento. En realidad para nosotros lo que fue un alivio fue el premio económico, porque si un problema tiene IGA es que es un proyecto muy precario, de eso ya hablaremos, nos gusta mucho llorar, ¿vale? Pero no sin razón. Bueno, como decía, un encuentro de jóvenes, sobre todo activistas. Últimamente diría que más bien activistas. Estamos dando un giro más, saliendo, diría yo, de lo académico y entrando más en el activismo. Si bien las necesidades de cada comunidad lingüística son diferentes y a la hora de hacer la selección de participantes intentamos, dentro de nuestro conocimiento de las comunidades, porque como veremos más adelante son muchas y muchas veces nuestro conocimiento es escaso, pero bueno, algunas comunidades son más académicas, otras más activistas, y algunas, pese a ser más académicas, puede ser que la necesidad sea de más activismo y menos academia, ¿no? Bueno, no sé si iré a meter la pata aquí, pero yo diría que en el País Valencià, por ejemplo, siempre hemos tenido participantes con un perfil muy académico y diría que, bueno, que el día que consigamos meter más activistas y equilibremos un poco la balanza, pues bueno, pues estará muy bien, ¿no? Entonces, jóvenes con trayectorias, perfiles, contextos muy diversos. Y cuando digo contextos muy diversos es cosas que nos hacen volar la cabeza, ¿no? Bueno, luego también veremos, hay espacios de proyectos en los que, bueno, los jóvenes nos ponemos a hablar entre nosotros, intentamos dar forma a nuevas ideas. Y no sé, yo mismo he sido participante y recuerdo la primera edición haber flipado cuando estábamos hablando de cosas de, bueno, de cómo podemos revitalizar haciendo un decálogo de esto, de no sé qué. Y nos decía una compañera, ya, bueno, podéis escribir todos los informes que queráis, pero nosotros no tenemos ni sistema de escritura. También te da un poco de contexto, ¿no? Bueno, de contexto, un poco de toma de realidad, ¿no? Bueno, que aquí hay un poco de todo. Y recalcar que en 2025 conseguimos la primera edición con participantes de todos los continentes habitados, 5 continentes. Ya el anterior habíamos conseguido de 5, pues bueno, conseguimos traer participantes de Australia, la última edición, y fue un orgullo, porque, bueno, diría que no es fácil. Se realiza en Gasteiz, en Euskal Herria, y dura una semana, más lo que lo quiera alargar cada uno, porque ya hemos empezado, ya de cara a las siguientes ediciones vamos avisando a la gente que si bien dura 5 días, que a veces conviene alargar la estancia si quieren para que programen los vuelos, porque luego al final la gente pues acaba de... Bueno, no sé si es el espacio para decir esto, pero de juerga. Bueno,
aquí alguna fotillo. La tónica general es bastante informal. No somos demasiado serios. A veces sí, cuando toca sí. Y cuando no toca no. Y bueno, unos cuantos objetivos. Lo primero de todo, el empoderamiento de la juventud, de los activistas de distintas lenguas minorizadas, ¿no? Empoderamiento porque partimos de la base de que somos minorizados, de que no se nos escucha en nuestras comunidades lingüísticas. Y yo hablo como vasco y diría que, bueno, que si me comparo, pero acaso no debería, pero si me comparo con otras comunidades que participan en IGA, pues acaso soy un poco privilegiado. Si me comparo. Pero tenemos unas situaciones muy complicadas. Nosotros al menos tenemos cierto grado de oficialidad en una parte de Euskal Herria. Siempre matizo, ¿sí? En la comunidad autónoma vasca. Luego tenemos navarros y gente de Ipar Euskal Herria, que claro, es otro tema. Entonces, claro, esta gente necesita empoderamiento. Además son jóvenes. No siempre se nos dan esos espacios, ni siquiera las herramientas. Pues bueno, nosotros creemos que el futuro de las lenguas minorizadas inevitablemente pasa por manos de la juventud. Es decir, la juventud que dentro de 50 años ya no va a ser joven, pero van a ser ellos, ¿no? En algún momento los que tengan que levantar la lengua. Entonces, convertir a los jóvenes de lenguas minorizadas en agentes de cambio. Formación teórico-práctica. Partimos de la teoría, pero nunca demasiado abstracto, ¿no? No nos gustan tanto las abstracciones y siempre nos gusta llevarlo un poco a la práctica. Conciencia social y, como decía, pues bueno, conciencia también de otras situaciones, ¿no? Pero no solo eso, o sea, quiero decir, una cosa es tomar conciencia, pero también tomamos ideas, ¿no? Conocemos otras perspectivas, otras experiencias, otras estrategias que uno diría, ya, pero es que, no sé, aquí en Galicia tenemos nuestra situación y esta es muy nuestra. Nos hemos llevado unas cuantas sorpresas con las situaciones que encontramos en otras comunidades y que incluso siendo realidades bastante distintas, siempre hay ideas, siempre hay experiencias que se pueden aplicar, ¿no? Es decir, no lo compartimos por el simple arte de, ¿no? de cada uno venir, contar su película y marcharse, sino con ánimos de extraer conocimiento y aplicarlo, ¿no? Siempre para aplicarlo. Y crear redes de cooperación, que para mí no es lo mismo que la cohesión. Crear redes permanentes y luego veremos que se han creado a raíz de IGA pues, proyectos o compartidos o extraídos, es una palabra un poco fea, pero derivados, ¿no? De proyectos existentes de otras comunidades. Y cohesión diría que es una cosa muy distinta, porque cuando hablamos de cohesión también hablamos de la motivación que nos aporta en nuestro día a día a los activistas, saber que no estamos solos, saber que Euskal Herria es un país pequeño, pero que tenemos alrededor nuestro y lejos también muchísimas comunidades lingüísticas minorizadas y muchísimos activistas que vienen de situaciones parecidas a las nuestras y que luchan con las mismas convicciones, ¿no? Saber que no estamos solos, porque todos los que militamos en entornos minorizados, pues creo que no estoy diciendo nada nuevo, ¿no? Hay momentos que nos sentimos muy solos y muy, a veces, derrotados, ¿no? Pues bueno, esto también da ese punch. Sí. Paso un poco a los precedentes. Es verdad que IGA nació en 2011, pero no diría que sea el proyecto más consolidado que hay aquí. Y no diré esto por todo lo que contaba antes de que a veces ponemos un poco en duda nuestro propio futuro, sino más bien porque IGA, tal como lo acabo de mencionar, como lo acabo de definir, realmente es un proyecto bastante nuevo. En 2011 el encuentro fue más bien de jóvenes hablantes de la Europa occidental. Sí, era una cosa bastante,
si comparamos con el resto del globo, pues no voy a decir privilegiados, pero sí que voy a decir que algunas comunidades lingüísticas, pues por ejemplo de Alemania, tienen muchísimo dinero, y eso no tenemos que olvidarlo, ¿no? Para proyectos, dinero, que a veces dinero y oficialidad no van de la mano. En 2018 ya empezamos a salir de Europa. 2021 con el COVID, pues bueno, fue IGA, bueno, creo que se entiende, ¿no? IGA Online, sí. Y en 2023, pues este fue mi caso, yo entré como participante, sí, porque si algo tiene IGA es que la gente viene y se queda luego, y ya está, y ya no echamos a nadie. Fue el primer IGA que diríamos internacional, 80 hablantes de 55 lenguas minorizadas, en aquel entonces de 4 continentes. Claro, decimos 5 y decimos, bueno, 4, pues bueno, no está mal, no, está... estamos muy orgullosos. Pero 2025... trajimos 80 participantes y 20 voluntarios de otras ediciones, hablantes de 65 lenguas minorizadas y, como decía, de 5 continentes. También intentamos, claro, cuando decimos de los 5 continentes no decimos de, bueno, pues vamos a traer 70 participantes de la península ibérica y 20 de Europa y luego uno de cada continente. No, intentamos, precisamente lo que intentamos, el valor añadido de IGA es la representación, ¿no? Que tienen los distintos contextos. Por lo tanto, bueno, tratamos de que esté bastante equiparado de la presencia de Latinoamérica. Bueno, en Norteamérica también tenemos participantes, de Asia, África, Australia. Bueno, hemos tenido 2 participantes. No es fácil llegar a Australia o a Oceanía en general. Pero bueno, eso. Y hablando de participantes, bueno, nunca dejo sin mencionar a Beñat Garayo, que fue el creador de este proyecto. Para mí un visionario, ¿no? Porque, bueno, hay que estar un poco loco también para soñar con esto o ni siquiera pensar que puede llegar a suceder, ¿no? Más fotos. Y ahora, bueno, un poco hablar de la organización. Siempre hemos estado en primera línea algunos jóvenes activistas, por cierto, yo soy vasco y se organizan en Euskal Herria, pero la organización de IGA no es plenamente vasca. Bueno, la última edición hemos tenido un equipo de organización internacional con organizadores del Tíbet, del Salvador, de Perú, de Cataluña y de Euskal Herria, diría. Espero no dejarme a nadie. Si bien es cierto que los últimos años lo hemos organizado en colaboración con el Ayuntamiento de Gasteiz. Sé que se está grabando, así que, bueno, voy a medir mis palabras, pero nunca voy a dejar de mencionar la buena fe y la ayuda que nos han dado los técnicos. Si bien, en ocasiones diría que a nivel casi más personal que profesional. Es decir, pues algunas veces las mugas, los límites, las barreras pueden venir de organizaciones o bueno, ¿no? Pues siempre que hay dinero de por medio es un poco tira y afloja, ¿no? Cómo debería ser, cómo no debería ser. Nosotros entendemos que IGA debería ser un encuentro internacional y no un encuentro para hablantes de euskera de Gasteiz, porque entonces para nosotros no tiene ningún sentido, ¿no? Cuando hablo del Ayuntamiento de Gasteiz, son 2 servicios realmente, el servicio de euskera y el servicio de juventud. El liderazgo dentro del ayuntamiento diría que lo tiene el servicio de juventud. Estamos muy contentos con el servicio de juventud, a decir verdad. Y luego hay que mencionar la financiación, ¿no? Es público-privada y esto más o menos significa que rascamos todo lo que podamos. Porque en absoluto es un proyecto fácil de financiar, necesitamos muchísimo dinero.
tenemos un presupuesto, el año pasado queríamos bastante más bajo de lo que necesitábamos, conseguimos, y aún así os diré que fueron 100.000 euros. Y diréis, eso es una barbaridad de dinero. Pero si queremos traer a participantes de zonas muy desfavorecidas del mundo, participantes del todo el sur global, somos conscientes de que participar en IGA no debería costar dinero. No debería costar 1.000 euros un vuelo, no debería costar 500 euros una estancia, no deberías... Bueno, ¿no? Algo lógico. Por eso la mayor parte del dinero que recibimos en subvenciones, ayudas, etcétera, lo dedicamos voy un poco justo de tiempo. Lo dedicamos a, pues eso, a cubrir los gastos de estancia, ¿no? De los participantes, sobre todo los de los países más desfavorecidos. En cambio, en Europa entendemos que hay otro nivel y, bueno, si tuviésemos dinero para todos, pues claro. Pero no. Como os digo, es bastante precario. Y luego tenemos una amplia red de entidades colaboradoras que participan de una forma u otra, ¿no? Toda ayuda es bienvenida y necesaria, diría yo. Vale, pero ¿qué hacemos? Bueno, IGA, si es un encuentro, es académico por una parte, por otra parte compartimos experiencias. Por ponerlo de cierta forma, durante una semana dividimos los días en 3 partes. Por las mañanas, un poco más formal, más académico, más charlas, mesas redondas, debates, etcétera, ¿no? Siempre sin ir demasiado a lo abstracto, demasiado a lo teórico puro, ¿no? Intentamos compensar un poco. Por los mediodías hacemos proyectos de colaboración, es decir, ponemos a militantes de distintas procedencias, distintas comunidades, y les ponemos a crear un proyecto en común durante una semana, hasta donde llegue. Si bien es cierto que si consiguiéramos mejor financiación, podríamos centrarnos más en desarrollar, después de IGA, todos estos proyectos, todas estas ideas que surgen de la entidad, de la colaboración entre militantes de entornos muy diversos, ¿no? Entonces, bueno, ahí tenemos una oportunidad tremenda, pero que es cierto que en una situación tan precaria, pues es difícil para nosotros como organizadores llevarla a cabo. Pero bueno, lo intentamos, ¿no? Y si es fácil de alguna forma, quiero decir, luego tenemos una comunidad en la que bueno, seguimos en contacto y, bueno, siempre podemos, después de IGAS, seguir dando forma a estos proyectos. Y de hecho, después de IGAS han surgido proyectos relacionados con estos o nuevos. Bueno. Después de esto, de estos proyectos que los hacemos más o menos al mediodía, a principio de la tarde, las tardes siempre son muy culturales. Aprovechamos a las tardes a crear espacios de open mic, creo que se dice, ¿no? De micro abierto. Un poco dar rienda suelta a la creatividad de cada uno, bueno, relacionado con el arte, damos conciertos, siempre en lenguas minorizadas, por supuesto. Porque esto es lo que crea comunidad. Y IGA, he dicho al principio que es un encuentro de jóvenes activistas, pero empieza a tomar más forma de comunidad. Y eso es lo que nos gusta, realmente. Y la comunidad la creamos sobre todo a las tardes y a las noches. Sí, bueno. Sí, bueno, luego por las mañanas pues llegamos siempre tarde porque cosas que pasan. Impacto, bueno, voy a ir aligerando el ritmo porque ya me he pasado un poco. Impacto tremendo porque de aquí salimos todos conectados entre nosotros, tenemos nuestra propia comunidad, lo bueno que tenemos, como decía, es que ya hemos pasado casi a ser un grupo de amigos en el que todo el mundo es bienvenido, además, ¿no? Está bastante bien y van surgiendo proyectos de colaboración, experiencias compartidas, etcétera. Antes mencionabais Euskaraldia. Yo durante 6 años he sido coordinador en Vizcaya y en Álava.
de Euskara al Día, y a través de IGA pues tuve la oportunidad de presentar, bueno, un amigo que de hecho ahora es mi compañero de piso, ahora vive en Euskal Herria, pero es parte de la Asamblea Nacional Sarda, y esto es solo un ejemplo. No me gusta normalmente igual, no es lo más profesional hablar de lo personal, ¿no? Igual en un encuentro, pero es que IGA es sobre todo personal, porque es lo que nos mueve, es lo que nos toca. Tuve la oportunidad de presentar Euskara al Día delante de la Asamblea Nacional Sarda, de tal forma que tomaron ciertas ideas y aplicaron la idea de los dos roles, ¿no? Una persona que siempre habla euskera, bueno, en aquel caso sardo, con todo aquel que lo entiende, y otro que está abierto a que siempre hablen con él, siempre. Iban surgiendo cosas así, ¿no? O presentamos Corrica, bueno, esto en nuestro caso, ¿no? Que es lo más cerca, pero es que ya hay proyectos que se nos escapan de las manos. Esa es la cosa, que ya los proyectos, las actividades compartidas, las experiencias, ya ni siquiera pasan por las manos de los organizadores, ya es otra cosa, es una comunidad, ¿no? Que se mueve sola. Así que, bueno, impacto pues importante. Mira, justo aquí tenemos a los sardos, nuestros amigos. Este es precisamente mi compañero de piso. No he puesto yo la foto, o sea, tampoco soy tan pelota, pero bueno, sí. Bueno, aquí tenemos, por cierto, nos invitaron a unos encuentros en Cerdeña que se hacen anualmente en Aristanis, que como veis tuvo presencia una compatriota vuestra, Lua. Bueno, etcétera, etcétera. Siga. Pues eso, o sea, que quiero decir, no es del todo serio, al menos de las 3 de la tarde para adelante, no es muy serio, la verdad. Malas noticias, pues como os comentaba, pues es un proyecto muy precario. ¿Por qué lo digo? Porque muchas veces las administraciones públicas sí ven el valor de ciertos proyectos. Estoy hablando desde la perspectiva de la Comunidad Autónoma Vasca, donde, bueno, no como en Cataluña igual, pero dinero para ciertas cosas al menos hay. El valor de ciertas cosas se ve. Pero estoy pensando si no ven a la juventud como mano de obra barata para ciertas cosas. Así un poco, ¿no? ¿Por qué digo esto? Porque una cosa es activismo y otra cosa es autoexplotación. Y nosotros, para organizar IGA, ha habido semanas que, aparte de nuestro trabajo, hemos tenido que dedicar 40 horas cada uno a la semana, ¿no? Esto no está pagado, y esto no es activismo. Entonces, malas noticias, porque no podemos mantener esto. No podemos porque, bueno, porque IGA exige al menos un puesto de trabajo, que es lo que estamos pidiendo últimamente. Estamos en ello, lo estamos intentando, dentro de poco tendremos que negociar. Pero ese es nuestro problema, que es muy difícil. No voy a dar más detalles, espero también que no llegue a Euskal Herria el vídeo. Pero bueno, acabemos con buenas noticias, que es, como decía, que la comunidad ya existe. Esas redes están ahí, nos conocemos, la gente ya, o sea, quiero decir, yo luego no me vuelvo, yo mañana he quedado con mis amigos de IGA, ¿vale? Me voy a Santiago y me voy a... Quiero decir, tenemos una comunidad muy válida, muy preparada, muy activista, con muchas ganas de hacer y con muchas ganas de aprender. Pase lo que pase con IGA, eso sigue existiendo. Entonces, nosotros nos quedamos un poco con eso. Sí, y nada, igualmente esperamos que poder seguir organizándolo. No creemos que lleguemos a 2027, sino iremos directos a organizarlo en 2028, porque o sea, son 2 años de trabajo, ¿eh? No es, no es fácil. Entonces, bueno,
Esa es un poco la situación. Y nada, simplemente pues esto es un poco, oiga, que como os decía, que si bien es técnicamente un encuentro, más bien está pasando a ser una comunidad de jóvenes activistas y académicos de lenguas minorizadas. Y nada más, por mi parte.